Ola, que tal? Moi boas. Benvido a unha nova entrevista en Atlántico TV. Hoxe, Roberto Mera, escritor. Que tal, como estás? Hola, boas tardes. Moi ben, moitas gracias polo convite. Vimos a falar un pouco deste libro, Alejandro Viana, La proeza del rescate de los refugiados republicanos. Lo he dicho bien, ¿no? Sí, o Un pasa que texto moi longo. ese é o título da edición en castelán. Ah, A logo primeira edición do vale. libro foi en galego, que é Alejandro Viana, un galego ao fronte do rescate dos refugiados republicanos. Ah, que bo. Bueno, contanos un pouco de que vai ese libro e, sobre todo, esa historia persoal porque é familiar teu. Efectivamente. Bueno, o libro é o resultado e reflicte unha pequena parte dun traballo de investigación biográfico que fixen sobre o meu tío bisavó. Alejandro Viana era irmán da miña bisaboa, e máis ou menos aproximadamente a finais dos anos 90, a principio do 2000, cando tiven a través do meu avó, que era o seu sobrinho, pois tiven coñecemento da figura de Alejandro Viana na familia, pois decidí iniciar unha investigación para coñecer todo o que fora a súa vida, da que pouco se sabía na familia, non? E, bueno, todo ese tipo de investigación que me levou bastantes anos, pois permitiu, gracias a que deixara un rastro documental espectacular, permitiu recuperar toda a súa vida desde 1877, que nace en Pontareas, ata 1952, que falece en México. Nese período de tempo, digamos que hai como dúas vidas, dúas etapas. Unha é ata o 36, donde foi un personaxe aquí en Vigo moi destacado, da vida social, política, tamén da vida empresarial, porque se instalou en Vigo con 14 anos, de Pontareas para Vigo, e se instalou aquí. E a partir do ano 36, donde xa, sendo deputado nas Cortes da Segunda República, pois, digamos, se inicia esa segunda etapa da súa vida, marcada pola guerra, polo exilio en Francia, onde vai desenvolver ese papel fundamental de labor humanitaria, e que finalmente o acaba levando a México, onde vai morrer no exilio. O libro que fai é abordar dunha forma resumida tamén, pois, esa segunda etapa do ano 36, onde Viana xa tiña case 60 anos, ata o seu falecemento, e sobre todo centrado nese papel en Francia entre o ano 39 e o ano 41, que son eses 2 anos nos que está en Francia hasta que consigue chegar a México. Porque estoupa a guerra, el emigra a Francia, e que fai ali para axudar a todos eses republicanos que chegan? Pois, efectivamente, ele está durante toda a guerra no Estado español, hasta os últimos días, cando se produce ese éxodo de medio millón de refugiados a través dos Pirineos e un máis, dos que pasa a México. A pesar de que el podía marchar para México e refacer ali a súa vida, decide quedarse en Francia, e ali asume unha responsabilidade dentro dunha organización que constitúe o goberno republicano, o goberno no exilio, para atender a ese medio millón de refugiados, que se chama o Servicio de Evacuación de Republicanos Españoles. El inicialmente, en abril do 39, vai ser designado xefe do Servicio de Migración. Ese organismo se dedicaba a dar axuda humanitaria en todos os ámbitos, é dicir, dende comida, alimentación, roupas, a todos eses centos de miles de refugiados que estaban non siquiera en campos de refugiados, estaban en praias con alambradas, basicamente. Se dedica a dar, pois, aloxamento tamén en albergues a nenos orfos da guerra, mutilados da guerra, pero dentro de toda esa actuación humanitaria hai unha faceta concreta que é a da evacuación, a de trasladar de Francia a América o maior número posible de refugiados. Alejandro Viana vai ser o encargado dese aspecto do traballo do SERE, vai ser o xefe do Servicio de Migración, e, por tanto, vai ser o que se encargue de organizar barcos, expedicións colectivas en barco, de milleiros de refugiados que parten de Francia rumbo fundamentalmente a México, aínda que tamén unha parte chegarán á República Dominicana. Vai haber tamén incluso unha expedición a Chile, onde participa Pablo Neruda como cónsul do goberno chileno en Francia. Ele está con Viana en Burdeos, xestionando e supervisando ese embarque de máis de 2.000 refugiados. Durante todo o seu labor, tanto ao frente desta sección como despois como director xeral, porque finalmente en decembro do 39 vai ser nomeado director de todo ese organismo, vanse evacuar aproximadamente sobre 17.000 persoas en dúcias de expedicións colectivas. E ese é o seu papel fundamental, como digo, aínda que como director xeral tamén se vai ocupar dos subsidios, de atender moitas outras necesidades de cientos de miles de persoas que están en Francia. Iso trouxolle algún problema, imagino, non? Pois sí, porque xa durante os primeiros meses desa actividade van a ter que actuar ou traballar baixo o amparo da diplomacia mexicana, que é o único país que realmente lles dá cobertura. Pensemos que o goberno francés xa en febreiro do 39 recoñece o goberno de Franco, incluso antes de rematar a guerra, co cal os republicanos, o goberno democrático da Segunda República, perde representación diplomática en Francia.
e teñen que actuar dunha forma un pouco alegal, baixo ese paraguas, esa protección que lle brinda a diplomacia mexicana, e a partir de finais do 39, coincidindo cando Viana se converte en director xeral, e tamén como consecuencia desa presión dos servicios franquistas, das autoridades franquistas sobre o goberno francés para que persigan esta actividade, pois vai iniciarse unha actuación de hostilidade por parte das autoridades francesas, que aí lo van levar a Viana a sufrir registros domiciliarios, vai haber intervencións policiais nas oficinas do SERE, el vai ser sometido a unha causa judicial, vai ter que prestar declaración en diferentes ocasións aos tribunais franceses, e iso todavía se vai complicar máis cando se produce xa a invasión alemana de Francia en maio do 40, aí xa coa ocupación de París el vai ter que escapar a Burdeos, ali ainda vai ser capaz de fletar un último buque, un barco, Cuba, con 500 refugiados, el decide quedarse en Burdeos, o conta na súa correspondencia co embaixador de México naquelas datas, di que decide quedarse porque considera que a súa obriga, a pesar de que a invasión alemana é inminente en Burdeos, é a de seguir atendendo aos refugiados, e iso iba a acarrear outro problema e un risco importante que é o de ser secuestrado, como pasou con outros republicanos. De feito, el sufre un intento de secuestro, que el mesmo conta nesa correspondencia, que consigue eludir gracias a unha confidencia, o que lle obriga a escapar, cruzar Francia de oeste al este, ata cerca da fronteira con Suiza, esconderse e agardar a poder coller un barco e fuxir de Francia. Por tanto, toda unha odisea tamén ese traballo que desenvolve en Francia ese ano e medio. O sea, estamos falando de que xogouse a vida, estamos falando de xogar a vida. Evidentemente, porque hai que pensar que ese secuestro que se producen no momento que intentan secuestrar a Viana, si chegan a fructificar con outros persoeiros como o presidente da Generalitat, Lluís Companys, ou incluso un Ponteareán, que era médico, fora gobernador civil de Málaga, amigo de Viana, José Antonio Fernández Vega, que é secuestrado, entregado a Franco e fusilado, é dicir, todos os que foron secuestrados nesas datas, a maioría foron logo entregados a Franco e fusilados. El, afortunadamente, conseguiu eludir esa tentativa de secuestro, e depois de varios meses escondido en unha pequena vila de montaña perto de Suiza, consigue, por medio da diplomacia mexicana, coa que sigue mantendo contacto en Marsella, subir a un barco en xaneiro do ano 41, ese barco tiña que leválos en 20 días a Bos Aires e se acaba convertindo nunha nova odisea. Depois de facer escala en Dakar, en África, se ven obrigados a quedar no barco vivindo durante prácticamente medio ano, as autoridades inglesas non lles deixan cruzar o Atlántico, estamos en guerra mundial, podían ser afundidos, ten que quedar no barco, consigue axudar de novo os refugiados que están nese barco repartindo 100.000 francos que lle envían dende Londres o goberno republicano, e depois desa espera son trasladados a Marrocos de forma forzosa, son internados nun campo de concentración durante unhas semanas, sacados dali pola diplomacia argentina, e el vai facer xestións dende Casablanca durante varios meses, ata que consiguen que un barco fletado por xudeos dende Lisboa recolla estes refugiados republicanos en Casablanca e consigan chegar a finais do 41, en novembro, prácticamente casi un ano despois de sair de Francia en barco, e por fin poñer fin a toda esa etapa de incertidume e de tragedia que iniciou no ano 36, e que pon fin a finais do 41 cando consigue chegar a México e aí refacer de novo a súa vida para vivir 11 anos máis hasta o ano 52, que cando falece en México DF. Que historia, a de África, que odisea non estar medio ano nun barco, como De feito, vai haber pasaxeros que van falecer, varios pasaxeros falecen por enfermidades, unhas condicións bastante dramáticas, están narradas na prensa da época, na correspondencia de diplomáticos, con diplomacia española, estadounidense, etc. É dicir, foi unha odisea dunha expedición que no seu momento tivo tamén bastante eco, incluso nos medios de comunicación, etc. Realmente é unha historia dramática, non deixa de ser unha historia moi da actualidade, hoxe en día, no mundo que estamos vivindo, totalitarismos, refugiados, todo este tipo de situacións que afectan á liberdade, aos dereitos fundamentais, están, por desgracia, aínda de actualidade hoxe en día, e é unha historia tamén de película, non? En certo modo. Aprender. Falabas de película, que estivemos falando antes, que foi seleccionado o libro para estar no Festival Documental de Biarritz. Contame un pouco cal é ese paso que vai dar, que pode dar convertirse este libro nun documental. Sí, a verdade é que a historia de Alejandro Viana, eu
sempre digo que máis é pola historia que polos méritos meus como narrador, ou escritor, ou investigador da súa vida. O meu mérito está en terlo sacado, digamos, do esquecemento, pero realmente a potencia está na propia historia e tamén nos materiais que atopei, non? Toda esa correspondencia, moitísimas memorias de exiliados que falan de Alejandro Viana cando chegan a América e contan as súas vivencias, a súa historia. Pois tivo varios recoñecementos. Un xa foi o premio de investigación Antón Losada Dieguez, que é un dos principais premios de investigación que están aquí en Galicia, que se deu o libro no ano 2022, e agora, pois o que acabas de comentar, o Festival Internacional de Documentais de Biarritz, en Francia, este ano convidou a España como país convidado, e a Federación do Gremio de Editores, que representa máis de 800 editoriais de toda España, tiña que seleccionar 2 libros dos 20 ou 30 que se presentaron para participar nese festival. O libro de Alejandro Viana, na versión en español que te citaches ao principio, foi o que seleccionou, un dos 2 que seleccionou en representación de España esta Federación de Editoriais, xunto con outros 10 de Francia. Nese festival, que se dan cita pois dúcias, centos, mellor dito, de produtoras audiovisuais de todo o mundo, pois as editoriais que son seleccionadas teñen a posibilidade de expoñer, de explicar, de contar o que se conta no libro, o que se narra, neste caso no libro de Alejandro Viana, a todas esas produtoras, por si algunha pois, ten interese en trasladar, en adaptar ese libro ao audiovisual, sexa nun documental, que é especificamente do que trata este festival, pero bueno, aí hai produtoras que tamén traballan pois, series, que traballan longametraxes, é dicir, calquer formato non audiovisual. Entón, efectivamente, é unha oportunidade moi importante para dar a coñecer a figura de Alejandro Viana, porque se cristaliza en algún formato audiovisual, obviamente, pois, chegará moita máis xente que un libro, non? Hoxe en día, tal e como a sociedade. Chega a gran pantalla, chega a Netflix e todo o mundo coñece. Xa para rematar, Roberto, quería preguntarte un pouco por esa labor de documentación. Dicíasme que empezaches no 2000. O libro rematache, bueno, presentouse no 2021, son 20 anos. Foron tantos anos de documentación. Sí, e continúa. É dicir, a investigación continúa aberta, eu sigo atopando cousas novas, teño aínda sitios que visitar en Francia, en moitos outros lugares que aínda non puiden visitar, onde sei que hai información e documentación de Alejandro Viana. Afortunadamente, neste traballo de investigación, hemerotecas, con testemunhas que aínda vivían naquela época, que o coñeceran, na propia familia, esas memorias de exiliados. En hemerotecas, pues aquí, el pueblo gallego, Faro de Vigo daquela época, está pues, plagada de información sobre él, por toda esa actividade intensa que tiña aquí na cidade de Vigo. E realmente todo ese traballo de investigación foi o que me permitiu 10 anos despois, aproximadamente no 2010, 2012, facer o que é a biografía. A biografía, o libro ten 260 páxinas, a biografía trasladada a ese formato serían sobre 1400, o que dá idea da dimensión cuantitativa que ten o traballo de investigación. Como digo, o traballo continuou, se plasmou en libro no ano 2021, a forza de resumilo e de reducir a esa etapa pequena da súa vida, é dicir, aí non se conta nada da etapa en Vigo e da etapa en México, prácticamente nada, e a forza tamén de resumir esa propia etapa tal e como estaba no traballo de investigación. É dicir, é un libro moi asequible para o público, porque o que fixen foi priorizar, facilitarlle a xente coñecer o personaxe e deixar, digamos, a investigación a disposición dos investigadores por vía dunha páxina web que temos, de alejandroviana.gal, para poder facer compatible esas dúas cousas, chegar ao público en xeral dunha forma asequible e agradable, e tamén dar a información digamos, máis interesante para os investigadores. Esta investigación, como digo, continúa e siguen aparecendo moitas cousas, eu creo que vai continuar hasta o final da miña vida. Vamos. Moitas gracias, Roberto, por estar aquí. Esperamos o documental Pues sí. nos cines. Ojalá que sexa así. Moitas grazas a vos.